Marta! Se os vais morrer un cando era nenes, a irmán está en preventiva a espera de xuizo. Marta foi unha rapaza complicada. Por que viñeches? Hai unha rapaza desaparecida. Que seguro que marchou da vila por algunha das trapalladas nas que estaba metida. A rapaza esa xa non está aquí. Cando marchou? Hai 2 días pola mañá. Foi traballar e non volveu. Xa hai 2 días que non a veixo. Ti fuche da última persoa onde era Marta. E asexábala. Eu nunca lle faría dano. Non quero que lle pase nada malo, Marta. Por favor, axúdame. Pois por iso tesme que axudarte, Rebeca. Marta teña problemas con alguén? Non. Esta era a súa matrícula? Sí. Era esta. Seguro. Muñiz mentiunos. Tiña a placa do coche da matrícula de Marta no medio doutras. Iso xa é un delito. Que veña criminalística. Queres algo en especial? Non. Só quero mirar. É dela. Será mellor que o vexas ti. Non hai corpo ningún, somente roupa. Hainos, pero non están aquí. E o de Marta é só un máis. Penso que nos enfrontamos a un asasino en serie.